Amigos e amigas, hoxe entéñenme manía e vos fazer algo fácil, sinxelo e para toda a familia. Seguramente moitos de vos queredes fazer na vosa casa as prezadas mascarillas. Ben, pois é moi sinxelo. Para comezar, tedes que coller unha plancha de polipropileno de 5 milímetros de grosor. Que non, que broma. Imos facelo con cousas cotiás, cousas que temos todos e todas na casa. Por exemplo, vin que moitos compañeiros fan as mascarillas con suxeitadores e con sostén. Pois non, moito mellor facelas con calzoncillos. E máis, se o calzoncillo está usado, moito mellor, porque xa non veñen os virus. Ben, metemos por aquí unha perna, aí estamos, ata aquí abaixo, e ca outra por aquí atrás. Ponemos así e xa está. Voilà, mascarilla, que se non sirve para loitar contra os virus, pois sempre podes convertirte ao Islam. Bueno, os que teñades mascota, podedes coller o seu collar isabelino, chamas así, collar isabelino, buscado en Google, mira que canto aprendes. Entón poñédolo e xa está, maravilloso, ollo, que non chova, porque se chove, isto acumula auga. Claro, non morres polos virus, pero morres afojado. E morres igual. Ben, hai opcións de todo tipo. De todas maneiras, o mellor é sempre embotellarse. Si, colledes unha botella grande e chantar, cortades o cu e metedela na cabeza. Sí. Bueno, si, a ver, no meu caso, como o meu diámetro cerebral é tan potente, pois non entra, pero nada, terei que conformarme pois con unha versión diferente, tamén válida, pois aquí xa confeccionada, que aparte funciona moi ben porque ten un pitorro e podes abrilo e tomar un chupito. Que non se pode tomar chupitos, que non están os bares abertos. Aí vai. Bueno, hai moitas opcións, tamén hai opcións higiénicas, por exemplo, con compresas, Teño aquí xa unha compresa, moi ben, isto pos unha na boca, e outra no nariz, así, e xa estaría, e aparte despois, tamén sirve para depilarte. Bueno, hai opcións ecolóxicas, como por exemplo, pois unha cáscara de laranxa, vale calquera cítrico, vale tamén un limón, un kiwi. Queres kiwis? Pois nada, isto poñémolo así por aquí, moi ben, aí vamos, e mira, estupendo, porque aparte sirveche tamén de ambientador, maravilloso. Mira, falando de cosas de limpeza, temos tamén a opción estropallo, moi funcional, maravilloso, e aparte que non che vale para o antivirus, pois nada, polo así e vaiche de pasariña, que tamén queda moi elegante. E incluso temos opción tamén por reciclar cousas, temos opción paquete de Amazon, que te chega un paquete a casa, pois non tire a caixa, nunca, isto polo así e xa está, polo de mascarilla. Hai que dar sempre unha sonrisa, na boca, na cara. Bueno, e tamén hai opción especial por estas datas, con papel de xornal, faz un cucurucho, así, e ala, xa podes ir de procesión. Especial Passion Week, Semana Santa. Estupendo. De todas maneiras, a mellor opción, sin dúbida alguna, estimados televidentes, a mellor opción é sempre plastificarse, colles plástico film, como se diga, deste, sabedes, e isto, pois, así por aquí, aí está, apretas ben apretadiño, aí, das unhas cuantas voltas, e estupendo, non se respira moi ben, pero bueno. E nada máis, eu aquí, aí está, xa vos deixo, porque tedes agora un briconsello de sardinería. Adeus, deica logo.